O tradicional concurso Mau Tiraxe de Cañas celebrouse na Praza de Galicia dentro do programa Destapa Vilagarcía. Nesta edición non participaron só os locais da ruta de tapas e calquera dos establecementos asociados a Itubi puideron competir. Dos 13 participantes, os finalistas foron a Baldosa, o Madia Leva, o Mezclun e o campeón, a Malquerida. Ao final, este concurso realmente non é un concurso, non é unha reunión de amigos, aproveitamos para estar todos xuntos, que sempre temos moito curro, é difícil toparnos así, me parece que é o mellor momento para disfrutar, non? O premio é o premio en cervexa, que no meu caso é moito, pero realmente non é un premio tan bo nin tan grande como para estar aí competitivamente uns cos outros. Para escoller ao gañador, o xurado tivo en conta diferentes puntos de valoración como a técnica de tiraxe, os centímetros de espuma, a limpeza e uso da billa e a presentación. A verdade é que cada ano poñes o nivel moito máis complicado aquí no Destapa de Vilagarcía. A verdade é que nos costounos moitos decidirnos, al final son pequenas pinceladas de centímetros de crema, técnica de tiraxe, homoxeneidade entre as dúas cervexas, altísimo nivel. Con este concurso dende Itubi buscan achegar o seu traballo á cidadanía. Que son cousas que estamos facendo un pouco para eles, para que tamén que se animen a chegarse aos locales, que intentamos facer cousas diferentes, un pouco dinamizar a hostelería que parecía, bueno, pois eso, que todo valía. Entonces non se trata deso, é un pouco profesionalizarse en todos os sectores da hostelería, un pouco. A asociación tamén valorou de xeito positivo a afluencia de público que presenciou a competición. De feito, ten unha aceptación tremenda, o tiraxe de cañas todos os anos, gusta moitísimo e tal, e home, tamén te podes tomar unha cañiña, non? Unha caña ao aire libre, que está moi ben. Nada, estamos todos moi contentos. A ruta do Destapa Vilagarcía, que comezou o pasado venres, está a ter unha gran acollida e hoxe e mañá celebrará o Día do Tapeador con descontos nos petiscos.